Agosto nunca é bo mes pro mercado laboral. A fin dos contratos de verán en sectores como a hostalaría e o turismo soen deixar datos negativos. Na comarca do Salnés a lista de desempregados incrementouse en 76 persoas. Cambados é o municipio onde máis emprego se destrúe. Quedaron sen traballo 47 persoas. Seguelle Sanxenxo, onde se contabilizan 35 desempregados máis. En Vilagarcía, mentres, tiveronse que inscribir no paro 25 persoas. No Salnés se registran datos positivos nos concellos da Illa, Ribadumia e o Grove. Na comarca do Barbanza, entre tanto, son 59 os traballadores que tiveron que inscribirse nas listas do paro. Por concellos, onde máis emprego se destrúe é en Boiro, con 74 novos parados. Na comarca Barbanza tamén aumentaron os desempregados en Rianxo, con 16 persoas máis. Na Pobra e Ribeira, mentres, atopamos os datos positivos. Nestes dous municipios, o número de desempregados reduciuse coa contratación de 11 persoas no municipio pobrense e 20 no ribeirense. No conxunto de Galicia rexistráronse 2.900 parados, un 1,9% máis que en xullo, o que deixa un total de 153.820 desempregados. Con todo, a lectura é positiva en termos interanuais. O paro baixou un 6,45% con respecto a agosto do ano pasado. O remate do mes de agosto adoita deixar datos negativos por mor dos contratos temporais propios dos meses estivais. O sector da hostalaría é onde máis contratacións se registraron nestes últimos meses e agora onde máis postos de traballo se destrúen. Na comarca do Salnés, agora en setembro, a esperanza para moitos desempregados pasa por outra contratación temporal na vendima, cuxa campaña está a piques de arrancar.